A praia do Preguntoiro de Vilaxoán non recibirá o tan demandado aporte de area. Costas denega a actuación mentres o Concello non arranxe as tubaxes de augas pluviais. O alcalde asegura que estudarán a mellor maneira para arranxar o problema. Que tal? Boas noites. A pesar do conflito, a bandeira azul do areal vilaxoanés non corre perigo. Nun segundo ampliamos, pero antes, imos cos titulares. Paso adiante na construción do futuro auditorio de Ribeira. O Concello compra a parcela por menos de medio millón de euros, moi por debaixo do seu prezo anterior. A Xunta de Galicia investirá 300.000 euros en distintos polígonos industriais do Barbanza. Entre os beneficiados figuran o de Espiñeira en Boiro, Auga Levada en Noia e Xarás en Ribeira. Cambados e Celórico de Basto estreitan os seus lazos. Unha delegación da localidade portuguesa visitou esta mañá a vila para asinar o convenio de irmanamento. 23 establecementos participarán na 10ª edición do concurso Xanxenxo de Gustatapa. O evento terá lugar do 24 de maio ao 16 de xuño. O Club Internacional Trekkers volverá a promocionar as comarcas de Barbanza e Noia a través dunha andaina de 100 km de percorrido. A proba terá lugar en Ribeira os días 22 e 23 de xuño. Costas non realizará o porte de area na praia do Preguntoiro en Vilaxoán. O alcalde de Vilagarcía asegurou que o Concello estudará a mellor maneira para corrixir os tubaxes de augas pluviais que son o motivo do conflito. A bandeira azul non corre perigo. A praia do Preguntoiro en Vilaxoán quedarase sen o demandado aporte de area. O motivo polo que Costas non realizará esta actuación son as tubaxes de augas pluviais do areal. A Administración exixe ao Concello que resolva o problema. Intentouse xestionar con Costas, conseguir un aporte, e quedamos en unha solución, é dicir, un compromiso por parte do Concello en corrixir uns desagües de augas de pluviais que van á praia para, unha vez que se solucione ese problema, pois plantexar outro novo aporte de area. E mentras, o que se falou con Costas, que traballarían para adecentar a praia, reordenando esa area para que este distribuída dunha maneira máis uniforme. O alcalde asegura que o Concello estudará a mellor maneira para corrixir este problema. Agora o Concello que ten que ver é o custo económico que lle vai a supoñer, cal é a mellor solución para retiralas, e ademais falar con Portos de Galicia, porque ese entorno, a parte da praia, o entorno da esplanada do Preguntoiro tamén pertence a Portos de Galicia, entón ten que xestionarse tamén con eles, pero seguro que vamos entre todas as administracións a sacar unha solución e seguir mellorando pois esos servicios que ten unha magnífica praia como a do Preguntoiro. Segundo o rexedor socialista, este feito non suporá ningún problema para que a praia do Preguntoiro manteña a bandeira azul. A bandeira azul xa está, a bandeira azul xa se pronunciou o organismo e mantén a bandeira azul. As dúas praias que temos en Vilagarcía con bandeira azul e o noso seguinte obxectivo como goberno municipal, que vamos na boa liña, pois é poder optar tamén a ela na praia da Compostela. Un dos requisitos que piden, entre outros, ademais dos servicios, é ter calidade de auga excelente durante 4 anos consecutivos. Eso foi o que se conseguiu nestes 4 anos, que a Compostela tivese unha calidade de auga, non o dicimos nós, o di a propia Xunta de Galicia, excelente, así que haberá que traballar para conseguir esa bandeira azul, pero a de Vilaxoán e Bamio están garantidas xa. Paso adiante na construción do futuro auditorio de Ribeira. O Concello vende formalizar a compra da parcela por menos de medio millón de euros. Esta mesma semana o alcalde de Ribeira asinou a compra da parcela situada no Centenario, onde se emprazará o futuro auditorio. Os terreos foron adquiridos por algo máis de 490.000 euros á Tesourería da Seguridade Social, que hai anos mercou a parcela polo dobre desta contía. O Concello xa procedeu ao abono da primeira partida, por valor duns 120.000 euros, mentres que o resto deberá formalizarse antes de finais de ano. Ademais da compra dos terreos, o Concello vende conseguir a colaboración da Consellería de Medio Ambiente, coa que vende asinar un protocolo de colaboración para mellorar os espazos urbanos e os equipamentos culturais. A Xunta de Galicia investirá 300.000 euros en distintos polígonos industriais do Barbanza. Estes investimentos enmarcaránse nunha liña de axudas promovida pola Consellería de Economía, Emprego e Industria, na que se prevén 57 actuacións en toda Galicia. No Barbanza, entre os concellos beneficiarios destacan o de Boiro, no que se acometerán melloras no polígono de Espiñeira por máis de 150.000 euros. En Noia procederase a mellora das infraestructuras no polígono de Auga Levada cunha axuda de 60.000 euros, mentres que Ribeira seguirá avanzando no acondicionamento do polígono de Xarás cunha inxección económica de preto de 100.000 euros.
Cambados irmanarase co concello portugués Celorico de Basto. Unha delegación da localidade visitou esta mañá a vila, oficializando deste xeito unha amizade que naceu a raíz da Feria da Camelia de ambos municipios. A Camelia foi o primeiro que uniu a Cambados co municipio portugués de Celorico de Basto. A raíz da feira desta flor, as dúas localidades comezaron a traballar atopando cada vez máis puntos de encontro. Ademais do tema da Camelia, nos unen outras moitísimas cousas, tanto a música regional, a cultura, moi similar a todo o norte de Portugal, tamén o idioma e a proximidade, pois tamén fan que este tipo de hermanamientos pois sexan posible e moito máis fácil para a hora de desenrolar actividades en común cos dous municipios. Esta boa relación oficializouse finalmente hoxe. Unha delegación da vila portuguesa visitou Cambados para despois asinar un convenio de hermanamento, un acto simbólico que buscou abrir unha vía de relación permanente entre ambas localidades. Creemos que a partir deste momento, deste día, podremos hacer muchas cosas. El intercambio entre la juventud, las personas con más edad, todo en varias áreas como los deportes, como la cultura, como el trabajo que se tiene en las camelias, en los vinos. Entonces nos queremos hoy empezar un trabajo que traiga frutos para el futuro. A delegación foi recibida hoxe por representantes da Corporación Cambadesa na praza do Concello para despois trasladarse ao Parador. Ali asinaron o convenio que recolle o seu irmanamento. A xornada despediuse co descubrimento dunha praca conmemorativa no Paseo da Calzada. E, bueno, nós encantados porque creemos que, ademais, todo o que ten que ver Galiza e o norte de Portugal, pois é toda unha potencialidade de recursos turísticos, sociais e económicos que moitas veces ou noutra época non miramos para o sur e realmente pois aí está pois eso, persoas e un medio de vida e un desenvolvemento económico moi parecido ao noso. Agora unha delegación da vila cambadesa desplazarase ata Celorico de Basto para celebrar un acto moi semellante ao que acolleu hoxe a vila do Albariño. O irmanamento entre ambos municipios xa fora aprobado por unanimidade plenaria en Cambados o pasado mes de abril. O alcalde de Vilagarcía e o secretario xeral do PSDG en Pontevedra reuníronse cas asociacións de hosteleiros, comerciantes e autónomos da capital arusá. O obxectivo do acto era trasladarlle aos empresarios o plan estratégico acordado polo Concello e a Zona Franca de Vigo. Que por primeira vez na historia a Zona Franca de Vigo pois este actuando en Vilagarcía, porque xa temos acordado facer un plan estratégico económico para Vilagarcía, que é o que llevamos a contar hoxe as empresarias e os empresarios de Vilagarcía. Ese vai a ser o primeiro paso, a primeira huella que a Zona Franca de Vigo vai facer aquí en Vilagarcía. Unha ferramenta moi potente que pode axudar dende o punto de vista de a reactivar as expectativas empresariais que pode Vilagarcía. O secretario xeral do PSDG e delegado do Goberno no Consorcio Zona Franca de Vigo valorou a importancia deste plan para que a entidade pública, con máis de 3.000 millóns de presuposto, comece a colaborar co Concello de Vilagarcía. Degades aproveitou o acto para pedir o voto aos veciños da vila para Alberto Varela, o que considera o candidato que máis pode aportar ao municipio. Pola súa parte, o alcalde destacou que este plan abre a posibilidade de colaboracións con viveiros de empresas de diferentes vías de financiación con Zona Franca e de facer un estudo das potencialidades comerciais da vila. O BNG de Sanxenxo propón a creación dun parque de aventuras municipal. O obxectivo é fomentar a socialización e a inclusión respetando o medio ambiente. A nova proposta do BNG de Sanxenxo consiste na creación dun parque de aventuras. A zona de ocio estaría situada nun monte propiedade do Concello e faríase con materiais naturais. O campamento estaría destinado a todas as idades. Trátase dun campamento de aventuras destinado a colexios, AMPAs, asociacións, familias, grupos e, sobre todo, a conciliación familiar e laboral. Trátase de diversión, de educación e de vivir novas experiencias a través da convivencia e a inclusión en plena natureza. Todo feito con materiais naturais, con unha construción sostible e de materiais reciclables e amables coa contorna e poñendo en valor a nosa paisaxe. O obxectivo é fomentar a socialización e a inclusión dos nenos. Queremos que os nosos nenos e nenas aprendan gozando e convirtan a estancia nunha divertida aventura e que sexa unha experiencia inolvidable.
Creemos moi beneficioso promover unha conciliación fora das aulas e do ámbito educativo onde xa pasan todo o curso. Ali van ter a oportunidade de convivir con outros nenos e con outras nenas onde a aprendizaxe emocional e educacional desta experiencia repercutirá de forma moi positiva no seu crecemento e desenrolo personal. A candidata do BNG asegura que o ser unha instalación social podería ser cofinanciada con outras administracións. Como se trata dunha instalación social totalmente realizable, pois pode ser cofinanciada con outras administracións, pois podemos perfectamente acollernos a un financiamento europeo, xa que hai axudas de recuperación das contornas naturais e trátase dun proxecto, como decíamos, de instalacións sostibles e medioambientais. Precisamente, ademais, ao buscar financiación europea non temos que depender nin estar suxeitos á arbitrariedade política que estamos vendo na Xunta de Galicia. Segundo o BNG, as vantaxes deste espazo serían a inclusión social, a posibilidade de que aqueles nenos que non poidan ir de vacacións teñan un espazo para gozar e a localización. Ao estar situado na vila, os pais poden deixar os nenos durante o día e recollelos á noite. O partido Barbanza Independente aspira a gobernar en Ribeira. A formación celebrou onte nunha abarrotada Casa do Mar o seu mitin central da campaña. O seu candidato a alcaldía, Vicente Mariño, abogou pola necesidade dun cambio de cara a conseguir unha Ribeira de progreso. A Casa do Mar foi o lugar escollido polo partido Barbanza Independente para a celebración do seu mitin central. Ante un nutrido grupo de veciños que quixo escoitar as propostas da nova formación, foron pasando varios dos integrantes da lista. A súa número 3, Lola Elorduy, aludiu á necesidade dun cambio de rumbo no concello. Por iso, pediu o apoio para o PBBI. E os garantizo que con un equipo como el nuestro, nadie, y subrayo, nadie, dejará de ser escuchado. Por lo que os conté, por lo que todos queremos a Ribeira, por todo lo que queremos a nuestros vecinos, por encima de todo, os pido que el día 26 nos ayudéis a alcanzar la mayoría en el concello. Muchas gracias. A número 2, Herminia Pouso, criticou o actual executivo do Partido Popular e o xeito no que está en lixar esta campaña. A campaña están facendo barrio bajera total, pero barrio bajera. Están ensuciando a un nivel que é increíble. A mí me poñen de marioneta, ao meu compañeiro poñen de marioneta. Entenderedes que co recorrido que levo, despois de que intentaron decirme como tiña que levantar a mano unha xunta de goberno, son pouco dada a ser marioneta de ninguén, pero de ninguén. Pola súa banda, o candidato á alcaldía Vicente Mariño agradeceu o respaldo da veciñanza durante o que vai de campaña, os que lle pediu o seu apoio para que a formación sexa a gran triunfadora da noite do 26 de maio. Somos muchos aquí, pero tenemos que transmitir, tenemos que multiplicar esta sala una y otra vez con nuestros amigos, con nuestros vecinos, con nuestros parientes, transmitir lo que se sienta aquí para llenar ese día las urnas completamente. Nos dicen el otro día las encuestas que íbamos de primeros, ni caso, trabajo y trabajo, hasta el último momento, hasta las 8 de la tarde, hasta las 20 horas del domingo, no hay nada vendido. Que nadie se confíe, que nadie se quede en casa y ese día todos a votar, queridos amigos. A 3 días para a celebración das eleccións municipais, o futuro é incerto en moitos concellos do Barbanza. É o caso de Ribeira, onde a irrupción de novas forzas políticos augura unha corporación máis fragmentada ca nunca. A marxe da entrada de novas forzas progresistas como Suma Ribeira ou Compromiso por Galicia, a principal incógnita está no reparto do voto da dereita. A irrupción do novo partido Barbanza Independiente, formado por ex-integrantes do Partido Popular e Cidadáns, supón unha ameaza para o actual executivo, liderado por Manolo Ruiz. As enquisas outorgan unha grande porcentaxe de intención de voto a esta formación, que no caso de algunhas sondaxes mesmo superan o Partido Popular. Pero a división vai moito máis alá do enfrontamento entre forzas políticas. A publicación dun artigo no xornal de tirada nacional ABC, sinalando o exalcalde popular Xosé Luis Torres Colomer como o promotor da nova forza conservadora, non fixo máis que avivar a polémica. Ademais da división do voto, o enfrontamento entre os dous partidos foi orixe tamén de numerosos memes e publicacións, que se fixeron virais a través das redes sociais.
A propia confraría da Dorna elaborou unha videomontaxe satírica que correu como a pólvora entre a veciñanza. Meine Befehle sind in den Wind gesprochen. Es ist unmöglich, unter diesen Umständen zu führen. Es ist aus. Der Krieg ist verloren. Aber wenn Sie, meine Herren, glauben, dass ich deswegen Berlin verlasse, irren Sie sich gewaltig. Eher jage ich mir eine Kugel durch den Kopf. Así as cousas, haberá que agardar o próximo domingo para coñecer o resultado das eleccións en Ribeira, nas que non se prevén maiorías absolutas, senón unha corporación moi fragmentada, que deberá buscar consenso para conseguir un goberno estable. O BNG vén de presentar denuncia ante a Xunta Electoral de Zona de Noia contra a Consellería de Infraestructuras, Portos de Galicia e o Partido Popular por un uso inadecuado das administracións públicas en período electoral. Na denuncia, os nacionalistas fan alusión á publicidade da asinatura de sendos convenios entre o Concello Nollés e a Administración galega. Un deles referido á mellora da estación depuradora de augas residuais e outro para as obras de reurbanización da parte da zona portuaria en Labarta. Dende o BNG atenden que a Administración debe continuar co seu traballo durante a campaña. Apuntan que ningún candidato pode valerse do seu cargo público para intentar tirar ventaxa contra os seus adversarios políticos, que deste xeito compiten nunha clara desigualdade de condicións. O éxito do torneo internacional de fútbol con carácter solidario celebrado esta pasada fin de semana en Rianxo levantou unha certa polémica na Pobra do Caramiñal. O torneo viña celebrándose nesta última localidade, pero unha serie de desavinzas entre o Concello e a organización provocaron que esta optase por desenvolvelo no municipio rianxeiro. O candidato do PP á alcaldía da Pobra, Manolo Durán, arremeteu contra o goberno local pola perda deste torneo, xa que era un activo para o municipio. Creo que la responsabilidad de no favorecer y promover ese tipo de actuaciones cuando hay gente que está dispuesta a emplear mucho tiempo de su vida y vecinos para mejorar y para poner en valor sobre todo a los niños, de imprimirle valores y hacer una actividad que incluso reporta beneficios a causas sociales, es la responsabilidad del gobierno que tenemos. Ayer mismo el alcalde de Rianxo estuvo intentando convencer a los promotores de la actividad para que, firmar un convenio para 5, 6 o 7 años para realizarlo allí. Nosotros esperamos que si la semana que viene esto conseguimos el gobierno, pues recuperar esa actividad que realmente fuera del tema deportivo y del tema social, pues implica, un auge para nuestro municipio, porque que nos visiten 3 o 4 mil personas en un fin de semana implica, el crecimiento para la hostelería, para los servicios, poner en valor nuestro municipio y sobre todo darlo a conocer de forma internacional, que creo que es algo fundamental y de forma gratuita. Os rueiros de Cambados estrean Imaxe. A vila porá en circulación un novo mapa realizado por un artista da vila. Iria Ribadomar foi a encargada de captar esta nova imaxe da súa localidade natal, actualizando os puntos de interese e destacando o relevo dos recursos turísticos. Fáisenos imprescindible pois aportar este valor engadido ao servicio que se presta desde a Oficina de Turismo. E por este motivo, xunto con Iria Ribadomar, deseñamos un rueiro turístico máis artístico co obxectivo de xerar maior recordo e valor no visitante. Dentro das limitacións dos propios formatos, que había algún axustes que había que facer, pero que para nós fora como unha vista a través dunha fiestra do que era a realidade da vila, que se parecera o máis posible á realidade do que a vila era. E que o que se vira sobre, que tuveramos esa sensación de ver a través dunha fiestra un anaco, pois desa vida, a diversidade, de espazos verdes, de espacios construídos. Outras das novidades que ofrece este rueiro é a súa publicación en galego. A toda agora, o recurso únicamente estaba disponible en castelán e inglés, a pesar da alta demanda que había dos visitantes. Segundo explicaron dende o Concello e dende a Oficina de Turismo, son moitos os turistas que piden o rueiro para levar como recordo, de aí que apostasen por un deseño que lle chegara un valor turístico engadido. De feito, agardan que tamén os veciños de Cambados soliciten este material. As técnicas de turismo cambadesas aseguraron que cada ano distribúen ao redor de 20.000 rueiros. A intención é que este recurso estea disponible en formato digital na web de turismo de Cambados. O concurso Sanxenxo Degusta Tapas celebra a súa 10ª edición. O evento gastronómico contará este ano con 23 establecementos cun total de 45 tapas. O certame terá lugar do 24 de maio ao 16 de xuño. Un evento que crece cada ano e mellora a súa calidade. Deste xeito, Suso Sueiro presentou a 10ª edición do concurso Sanxenxo Degusta Tapas. O certame celébrase do 24 de maio ao 16 de xuño. Presentación de la 10ª edición del Degusta Tapas,
que como todos sabéis es un producto que ayuda un poquito a empezar las temporadas de verano. En esta ocasión va a ser del 24 de mayo al 16 de junio y el funcionamiento es exactamente igual que todos los años. Hay un folleto que se os va a repartir a todos los locales, que se le dará a todos los clientes para que vayan sellando cada uno de los locales en los que van probando las tapas. Nesta edición participarán 23 establecementos que ofertarán 45 tapas. As degustacións divídense en 3 categorías: tradicionais, creativas ou de deseño. Es lo de siempre, cada año os superáis. Aquí hay un montón de variedades de diferentes tipos. Sabéis que son tapas creativas, tapas dulces y tapas tradicionales. En esta ocasión son 23 tapas tradicionales las que se presentan, 15 creativas y 7 dulces. O concurso sortea premios entre os clientes que proben as tapas nos diferentes locais. Segundo os selos conseguidos entrarán nas diferentes categorías do sorteo. As 23 primeiras persoas que entreguen o degustatapas completo na oficina de turismo de Sanxenxo conseguirán unha comida ou unha cena para 2 persoas. De lo que se trata es de que vayan a los máximos posibles, pero sabéis también que a partir de los 5 sellos los participantes pueden entrar en los diferentes sorteos que ya van en las bases del concurso. También hay premios especiales para todos aquellos participantes que sellen todos los locales, con lo cual ya tendrían premios directos. Y bueno, como siempre los premios suelen ser cenas o algún tipo de pase a un spa, que sois habitualmente los propios locales los que los cedéis. Además hay un sorteo de un televisor de 49 pulgadas, si no me equivoco, que ese será el premio máximo. O prezo das tapas é de 2 euros e o resultado final, dentro de cada categoría, decidirá un xurado popular. Falámosles agora de cultura. Esta mañá tiña lugar en Ribeira o acto de entrega de premios aos 19 escolares galardoados na 17ª edición do concurso literario das letras galegas que organizou o Concello. No certame, nas categorías de narrativa, poesía e banda deseñada, tomaron parte uns 550 rapaces da totalidade de centros educativos do municipio. O acto estivo presidido polo edil de Educación, David Fernández, que felicitou a cada un dos premiados no concurso. Con anterioridade, os escolares que ateigaron ao auditorio municipal puderon asistir tamén a un espectáculo infantil titulado Canta Miña Pedra Canta, con Xan Curiel e Charo Pita. Meaño converterase este sábado na capital de Galicia do fútbol base. O campo das Cachizas de Dena serase escollida pola Federación Galega de Fútbol para acoller a fase final do Campeonato de Fútbol 8. 12 clubs competirán por facerse cos primeiros postos, ofrecendo todo un espectáculo de deporte base. O futuro do fútbol galego poderá verse este sábado en Meaño. O campo das Cachizas de Dena acolle a fase final do Campeonato Galego de Fútbol 8, unha cita que reunirá os mellores xogadores de base deste deporte. Estará o Real Club Celta, o Real Club Deportivo da Coruña, hai un equipo, neste caso esta comarca, que é o Arosa, que participa nunha sola categoría, porque chegou hasta a final en esa categoría, e despois son clubs que tradicionalmente teñen as mellores canteiras de Galicia, ¿no? E polo tanto, bueno, pues vamos a disfrutar, porque é un evento que todos se queren apuntar a él e todos queren ganar. Evidentemente, solo ganará un en cada categoría, e por eso a emoción se vivirá probablemente hasta o final. Tras xogar as fases previas, son 12 os equipos que optarán a facerse cos primeiros postos nas categorías Alevín, Benxamín e Prebenxamín. O campeonato arrincará xa pola mañá e prolongarase durante toda a xornada. Pois son 2 campos de fútbol 8, como se ve aquí, non é fútbol 11, é fútbol 8, e de alguna maneira pois habrá dous partidos celebrándose simultáneamente en cada un dos 2 campos que ten esta instalación, e por lo tanto desde a grada ou desde incluso o propio recinto se podrá seguir perfectamente todo o evento, ¿no? Entre todas as candidaturas para acoller este campeonato, a Federación Galega de Fútbol decantouse pola proposta do Unión Dena. Nesta decisión pesou tanto o estado do campo reformado recentemente como a colaboración tanto do club como do Concello meañés. Reúnen condicións como para eso, e a verdad que eu acabo de chegar agora e xo conocía, pero non o conocía co novo césped que se acaba de colocar, e a instalación está realmente moi ben, non? Era un pouco o que buscábamos tamén que houbera unha colaboración tamén do Concello correspondiente, e a verdad que a alcaldesa e o Concello de Meaño en todo momento se puxeron a nosa disposición. Os primeiros encontros arrincarán ás 11 da mañá. A entrega de premios está prevista para as 7 da tarde. O Club Internacional Trekkers volverá a promocionar as comarcas de Barbanza e Noia a través dunha andaina de 100 km de percorrido. A proba terá lugar en Ribeira os días 22 e 23 de xuño.
Ribeira collerá os días 22 e 23 de xuño a sexta edición da Ultra Andaina de 100 km. A proba organizada polo Club International Trekkers Barbanza Sar percorrerá os concellos de Noia, Portodosón, Ribeira, Pobra do Caramiñal, Boiro, Rianxo e Lousame. Co paso dos anos, a cita, unha das máis duras e exixentes das que se organizan en toda a comunidade, estase a converter en todo un clásico, e cada vez son máis os participantes que deciden apuntarse. O que se iniciou no ano 2013 como unha proba de uns amigos, unha idea tola, pois hemos logrado pouco a pouco consolidara non só en Galicia, sino tamén en moitas rexións de España. Ribeira, Pobra, Boiro, Rianxo, Noia, Portodosón, Lousame, son as 7 concellos polo que van a transcurrir os 100 km desta edición. Con ela búscase promocionar as principais atractivos das dúas comarcas, tanto a de Barbanza como a de Noia. Intentamos buscar os rutoiros máis emblemáticos, máis pasar por ríos, pasar por zonas espectaculares, e non é fácil. Casi todos os anos temos que volver a prueba, porque ao salir de concellos distintos, a prueba nasceu para salir de concellos distintos, entonces oblíganos a traballar prácticamente no momento que se acaba a prueba, que é o 22 ou 23 de xuño, xa comenzamos a traballar para a próxima prueba do ano que ven, que contamos a cala do Concello de Lousame. Como evento deportivo é único en Galicia, é difícil encontrar unha ultra andaina de 100 km e sobre todo ca calidade da organización e de medios que sempre se rebosan en esta proba, pero a veces eu creo que é unha proba que o que fai é vertebrar a comarca, vertebrar porque esta península de Barbanza por separado podrá facer moitas cousas, pero eu creo que o que estamos chamados é a vender entre todos o que é común, que enriquece a cada un de nós o que en outros dos concellos podemos encontrar. As inscripcións poden realizarse a través da web www.itrekkers.org. Ata aquí as novas do día deste xoves 23 de maio. Volvemos de seguido coa actualidade da cidade de Pontevedra e da súa contorna. Ata agora.